Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Benvidos ao Faladoiro. Abrimos tertulia, como rematamos a semana pasada, analizando o escenario que deixan as municipais e as autonómicas, o complexo proceso de diálogo en moitos concellos, que pasará en Lugo, por exemplo, tamén en varias comunidades. Estamos atentos á pugna entre o PSOE e Podemos, a ver quen sae mellor parado dos pactos que se están a negociar, pendentes tamén da convulsión nas filas do PP tras o retroceso electoral. Será Rajoy candidato nas eleccións xerais? Seguirá sendo Cospedal a número 2 do partido? Hoxe dicía Floriano que sí, sen ninguna dúbida, a ambas as dúas cuestións. E en Santiago, pois haberá que ver que pasa co goberno de Martiño Noriega. Toma de posesión o día 13, goberno en minoría, haberá pacto con algunha das formacións da esquerda, neste caso co Partido Socialista. Bueno, veremos que pasa e aquí comentaremos tamén pois como se presenta a situación. Hoxe tamén un día que nos deixa reaccións a imputación do exconselleiro con Manuel Fraga do Siteo Rodríguez, actual membro do Consello de Contas, polo caso da Fundación Cela. E hai outra cuestión da que se fala: o PP vai impulsar cambios legais para evitar que se repitan feitos como da pitada o himno de España na final da Copa do Rei celebrada o pasado sábado en Barcelona. Así que hai moitas cuestións das que ocuparse. Para facelo, hoxe están connosco a historiadora Encarna Otero. Que tal, Encarna? Hola. Benvida, un placer. E os catedráticos da USC, Luís Caramés. Que tal, Luís? Benvido, catedrático de Facenda Pública. Parabéns, Luís, por ese ingreso na Real Academia das Ciencias de hai uns días. Moi obrigado. Bueno, pois, grazas por facernos soco na túa xenda, que sei que é sempre complicada. E benvido tamén a Marcelino Acís, catedrático de Filosofía. Que tal, Marcelino? Benvido. Moi ben, gracias. Un placer. Bueno, xa vedes que temos moito que comenzar. O primeiro é analizar as cousas na nosa cidade despois das eleccións do día 24, cambio político no Concello de Santiago. O día 13, se non pasa nada raro, Martiño Noriega asumirá a alcaldía de Santiago. Compostela Aberta, como saben, non ten maioría absoluta, acadou 10 concelleiros, a maioría absoluta está nos 13, pero tanto o PSOE como o BNG favorecerán a súa investidura, e se non fora así, pois tamén sería investido como candidato da lista máis votada. Bueno, non haberá, por tanto, pacto entre populares e socialistas. Será un ruxe que había estes días pola cidade. Supoño que tamén vos escoitaríades algo ao respecto. Confirmaba o voceiro do PSOE, que foi candidato á alcaldía, Paco Reyes, que favorecerán ese goberno de esquerdas, ese goberno alternativo ao Partido Popular. Dicía esta fin de semana o voceiro nacional do Bloque, Xavier Vence, que tamén apoiarán a investidura dos gobernos alternativos ao PP, pero que non entrarán en eses executivos nas cidades. Santiago é un dos exemplos. Esta semana empezan, en todo caso, os contactos, e xa iremos comentando aquí as noticias que vayan xurdindo. O primeiro será o mércores entre Martiño Noriega e Rubén Cela, o voceiro do BNG. Hoxe o alcalde en funcións e candidato do PP, Agustín Hernández, confirmaba que aínda non hai data para ese primeiro encontro con Martiño Noriega, e dicía que, en todo caso, espera que se produza en breve, e que xa encargou os informes correspondentes para que o candidato de Compostela Aberta, o futuro alcalde da cidade, coñece en que situación se atopan as diferentes concellerías. Tiven contactos co señor Noriega e, en función das nosas agendas, atoparemos unha data para ter esa xuntanza, con independencia de que xa teño solicitado, como informei no seu día as diferentes áreas do Concello, os informes para poder trasladarlle a situación de cada un dos departamentos.
Bueno, por certo que dicía, e isto lle interesará seguramente a Encarna Otero, dicía Agustín Hernández que é un erro histórico que o novo goberno de Santiago renuncia a ese proxecto de derrubamento da Casa da Xuventude, non? Esta cuestión moi comentada nos últimos tempos, pero esa é outra cuestión. Bueno, se queres me falas diso e senón, o que quero saber é como valorades este novo ciclo que se abre na nosa cidade con Luís Steven na noite electoral, estivo que conozco comentando os resultados, daquela aínda non se sabía. Estaba avanzado o escrutinio, pero aínda era cedo, non? Aínda. Bueno, pois así que me podes dar hoxe unha impresión xa máis formada. Encarna, non traes o champán, pero pouco che falta, Encarna, di a verdade, que ti estás contenta. Sí, eu estou contenta, Susana, porque coido que a miña cidade mudou non só politicamente, sino sociolóxicamente tamén. Vexo por unha nova xeneración, unha nova no sentido de que ten. Claro, sempre me poño como referencia eu, perdón, por tanto, que ten entre 30 e 40 anos, inda que hai moita xente de moita outra edad, que está disposta a tomar en mao unha desfeita de 4 anos. E eu, se teño que sinalar un erro histórico nestes 4 anos, sinalaría un que a Santiago lle vai a costar moito diñeiro e moito esforzo recuperar, que se chama estación intermodal. Eso é o gran erro histórico, porque ademais volvo a reiterar, no de 2015 os fondos europeos van por outros vieiros. As directrices da Unión Europea a respecto dos novos fondos nos que Galiza entra, porque por desgracia aínda está bastante lonxe, digamos, da media europea de renda, van por outro camiño, nos que Santiago pode entrar, falaremos noutro momento, pero eu considero que iso é o gran erro histórico e que non teñamos unha depuradora que é un elemento básico e fundamental. O outro se pode subsanar o que sería unha barbaridade, tirar a Casa da Xuventude e a 100 metros xa enviar as grúas como se enviaron para na Máciga no Colexio Apóstolo Santiago facer unha nova, sobre todo se esta se pode arranxar, porque o diñeiro, eu na miña casa podo facer o que queira, pero co diñeiro público non podo, teño que pensar moito e ter sentidiño, pero bueno, eso xa é pasado, estamos en novos tempos. Bueno, Encarna está en todo caso, non sei se ilusionada, pero que se sabe unha etapa de ilusión. Esperanzada, bueno, teño esperanza. Moi ben, Encarna esperanzada. Marcelino, como recibe este novo goberno, este cambio político na cidade? Bueno, pois eu faría unha triple valoración. En primeiro lugar, creo que sempre sale gañando a democracia, ou outros prefiren decir que gaña o sistema. Eu creo que a democracia funciona porque hai alternancia no poder e porque uns partidos políticos non se eternizan, sino que son sustituídos por outros que teñen a capacidade de ilusionar máis aos cidadáns e, polo tanto, os resultados poden gustarlle máis a uns e menos a outros, obviamente, pero o feito de que a democracia como sistema siga funcionando, pois xa é positivo. En segundo lugar, eu creo que o votante sempre ten razón e, polo tanto, os resultados electorales son froito de un sentido comunitario que os políticos deberían escoitar, e esa sería, quizáis, a miña terceira reflexión. Eu tive unha oportunidade co gallo dun congreso que fun ao Ecuador, de visitar, isto xa foi un premio por ir viaxar tan longe, visitar as Islas Galápagos, e xa coñecía desde logo a teoría evolucionista de Darwin e todos estes temas, pero desde aquela interesoume bastante máis como sobreviven as especies que son capaces de adaptarse. E isto que desde o punto de vista biolóxico é algo moi coñecido desde o século XIX, creo que desde nunha lectura política ten unha gran actualidade, porque iso significa, como decía Encarna, que a sociedade vai cambiando, a súa sensibilidade, a percepción diante dos problemas vai cambiando, e, polo tanto, o tipo de políticos e de partidos e de propostas que deben ofrecerse á cidadanía, á sociedade, deben ser distintas. E os partidos que non saiban adaptarse, pois, primeiro, non terán o poder, e se persisten en non detectar os problemas internos, en non facer autocrítica, en non facer propostas atractivas á sociedade, pois desaparecerán, inevitablemente, é unha especie de darwinismo político. Quero decir con isto que o Partido Popular, que era o partido gobernante, ou foi na última legislatura, e perde a maioría absoluta, debe tomar nota, debe facer autocrítica, debe analizar que pasou. Xa sei que forma parte dunha especie de resultado colectivo do partido a nivel español, que gaña, é a primeira forza, pero non goberna. E en política creo que é moi importante non só gañar, sino gobernar. Por lo tanto,
debe ser unha oportunidade para facer autocrítica, incorporar persoas, renovar ideas. Esta é a triple valoración inicial que eu faría. Bueno, fala Marcelino da necesidade de facer autocrítica, fala do Partido Popular. No caso de Santiago era ben difícil, non? Porque o desgaste do partido a nivel estatal sumase o que pasou aquí en Compostela, Luís, en unha legislatura tremenda, non? Que non queremos volver pasar, non? Completamente evidente, non? Eu acreditaría que estamos encetando unha nova época onde algo que non era moi frecuente na nosa política, que é a cultura de pacto, de coalición, que responde e máis ou menos reflicte o que é agora mesmo a sociedade. É dicir, que non paga a pena darlle voltas. Estes partidos maioritarios que non superon ler isto, non tuveron a suficiente axilidade ou flexibilidade para responder a esas novas necesidades, as novas percepcións da sociedade, pois ficaron fora, fundamentalmente fora da capacidade de decidir, non? Eu estou, respecto, por exemplo, ao caso de Santiago, expectante, en primeiro lugar, porque eu creo que o que a xente quixo, a mí me parece que esa é a decisión democrática, pero logo sobre a xerarquía de prioridades, porque o millón en Santiago isto está máis claro, pero hai outros lugares do Estado onde o totum revolutum destes grupos é máis difícil de saber cal é a xerarquía por onde imos comenzar, porque hai moitos grupos diferentes que están de acordo en desaloxar a determinada forza política porque están cansos, eles e os cidadáns, dunha forma de facer política, dunha percepción moi obxectiva da corrupción, que eu creo que este é un elemento clave, pero logo hai moitas diferenzas nos programas dentro daqueles que gañaron. Se caes aquí en Santiago isto non sexa tan así, non? Pero vamos, a min pois teño curiosidade por saber cales son as primeiras cousas que se van a facer. O mellor se sabe, eu non estuve suficientemente atento, non? E nese senso, pois, teño unha certa expectación. Bueno, pero isto que di Luís, seguro que pensan moitos cidadáns que nos están vendo, non? Non sei. Pero de todos xeitos eu coido, Marcelino decía algo que é verdad que garnou a democracia, e é verdad que as políticas de diálogo e consenso é o que a cidadanía reclama, pero eu creo que tamén hai un cambio de ciclo político, é dicir, as persoas piden que a política municipal, que é aquela que quede máis próxima, e volvo a pensar en Santiago, seña a política para e de as persoas. Estou falando nas líneas prioritarias, é dicir, moita xente o está pasando mal e quere, por tanto, que se retomen as políticas sociales de reparto da riqueza e benestar. Me dá igual que seña a vivenda, é dicir, que se fagan políticas de vivenda que prácticamente o goberno popular as abandonou a nivel de Estado, a nivel autonómico e a nivel que se fagan políticas de educación, que se fagan políticas de benestar, sanidade, políticas, sobre todo, de traballo e laborais, e ao mesmo tempo que en moitas cousas as persoas, sobre todo nun concello como Santiago, mellor en Madrid, é máis complicado, máis difícil, tamén, ademais da transparencia, poidan participar na toma de decisións inda que se equivoquen. Porque tamén se poden equivocar, exactamente. Entonces, queren tamén un xeito máis participativo de decidir, que eso en Santiago xa se experimentou. Santiago tuvo, por exemplo, uns orzamentos participativos onde as partidas que viñan do POL, é dicir, do plan de obras e servizos vinculadas a investimentos das diputacións, se decidían polas asociacións, pois porque unhas priorizaban, pois vou a decir, non sei que, un campo da festa ou unha carballeira que era unha masa común de monte veciñal, ou que a depuración chegara ali, ou o saneamento dun río, bueno, pero outro tipo de políticas. E entón, eu creo que a xente tamén quere este xeito de traballar. Esa é unha das prioridades que apunta Compostela Aberta, non? A participación dos veciños. Pero escoítalo, eu isto sí que foi como unha vaga, non unha maré, pero sí unha vaga, que así escoitando, porque me dá igual que seña Madrid ou Barcelona, xa está ben de gastos suntuarios que moitas veces son inútiles porque quedan baleiros. Xa está ben que non son investimentos, esos sí que son gastos. A propósito desto, me gostaria de dicir, por un lado, é evidente que este tipo de políticas son moi necesarias, estar perto da xente que o pasa peor, sempre tendo en conta cales son os límites da política local, porque a política local pode facer unhas cousas ou outras non. E, dende logo, o que a política local non pode deixar de facer son aquelas cousas tradicionales da política local. Eu nunca vin tal cantidade de buratos nas rúas
Xestión, eso se chama xestión. Claro, de todos chamase os días. xestión. Fochanca non é un tema menor, desde logo. Infelizmente, a min isto tamén me interesa, non? Que estas cousas se arranxen, non? Por tanto, eu creo que hai que compatibilizar ese aspecto que é moi importante coas cousas da xestión que hai que facer, non? De todos os días. Nos últimos tempos, pois, o mellor polas trifulcas que tiñen no Concello, pois estaban máis esquecidas, ou porque a xente andaba máis a pé, ou corría máis, non sei. Marcelino, ti que tamén Sí. andas camiñando en moto, en bici, un pouco de todo, en coche tamén. De todo. En Ti tamén coche, sabes das fochancas da cidade tamén bastante. tamén. Mira, eu en principio penso que os pactos o que están abocados moitos das corporacións municipais realmente é unha especie de carreira de obstáculos. Eu teño unha visión bastante escéptica dos pactos e da estabilidade que xurde a raíz deses pactos, porque a experiencia nos ensina que a maior parte deles deu lugar a gobernos moi inestables e moitos En deles Santiago non, Marcelino, moitos Santiago deles non chegaron a fin da legislatura, falando en termos xerais, non? E a esa complicación xeral de facer un pacto de goberno, etc., hai que engadir neste caso que o partido gañador en Santiago ni sequera un partido, é unha marea ou como lle chamamos, que iramos chamar un conglomerado, e iso pois vai introducir problemas para xestionar o que hai detrás dese movimento. Sin ir máis lonxe, eu E penso... crees que xa problemas aí internamente, a parte dos que poidan xurdir en hipotéticos pactos con outras Eu creo formacións? que sí, porque non hai que perder de vista que este é un ano electoral, que en novembro imos ter de novo eleccións e, polo tanto, os partidos vanse preparar para concurrir a esas eleccións e está por saber se Podemos, no caso de Podemos, se vai presentar coa súa propia marca electoral ou se vai apostar por estas mareas ou por estos conglomerados de movimentos sociais, etc. Polo tanto, sí que van a xurdir tensións e, aínda que hai poucos meses de diferencia entre o que foron as eleccións locais e as xerais, pois o mellor xa neste breve lapso de tempo podemos ver algo desto que estou a decir. E, desde logo, en termos xerais, son bastante escéptico. E, por último, quixera engadir, antes falaba da necesidade de facer autocrítica que ten que facer o Partido Popular porque estaba gobernando e agora pasará a oposición en Santiago de Compostela. Non me referín, pero tamén creo que deberían pensar un pouco a súa propia posición o Partido Socialista en Compostela, que eu creo que froito das súas liortas internas, pois pasou a ter unha situación e unha representación realmente por debaixo do umbral que tiña este partido en Compostela, que chegou a ser un partido de goberno durante moitos anos. E o BNG, pois máis do mesmo, agás o caso puntual de Pontevedra e de outros lugares, e concretamente falando do BNG en Santiago de Compostela, pois é unha forza á baixa e que tamén debería reflexionar moito a súa propia posición, as propostas que está facendo o cidadán e por que non chegan ao cidadán, por que non as comprende, etc. Bueno, moitas cousas que comentar sobre... Bueno, sí, o que realmente, cando PSOE. Marcelino, cando fala de que efectivamente é unha cousa que en España non houve moita tradición de gobernos deste tipo. Aquí mesmo tivemos o da Xunta, que tampouco durou demasiado. Por lo tanto, bueno, pois hai algunhas referencias, como di Encarna, a nivel local aquí non. Moitas veces eu penso que nos movemos a veces unhas coordenadas italianas, pero a italianas sin italianos, non? Co cual é un pouco complicado. E respecto ás eleccións xerais, claro, se houbera máis tempo, se estas eleccións tiveran por diante un ano e medio, etc., daba tempo a ver un pouco como iba a xestión destos novos gobernos, non? Eu creo que están tan acima da hora, non?, que non sei se eso poderá ser así. É dicir, que eu creo que a vaga esta ten, creo que unha inercia aínda potente. Eu creo que en Santiago, bueno, por un lado, son novos tempos, son novas formacións políticas, son novos xeitos de facer política. Eu deso sí que me din conta na campaña electoral. Entonces, evidentemente que como son novos tempos e novas formas,
pois esta xente tamén saberá da súa... Cando faz unha lista e te presentas a un goberno municipal, que además sempre dixeron desde o principio que querían gobernar, tes que ter a responsabilidade de saber o que faz, e polo tanto, bueno, pois eso non lo van a demostrar nos tempos. E en canto a xestión ordinaria, Luís, que eu coincido con todo, que o primeiro que teñen que facer son medidas de choque na cidade. Cando digo eso, digo, limpiala, ordenala, cuidala, o que se chama xestión ordinaria. Pero claro, antes de nada, teñen que recuperar a administración municipal. Porque para que a administración funcione, primeiro, hai que recuperala neste momento, está desfeita. Moita delas privatizada con nomeamentos en base a decisións, aproveitando a lei de grandes cidades, decisións que destruíron o Concello por dentro, é dicir, unha administración e moi boa que é a de Santiago. Eso primeiro. Segundo, evidentemente que hai que tomar medidas urxentes, é dicir, urxentísimas, porque durante 4 anos non pensaron no que esta cidade recibe todos os días en determinados meses do ano, que hai que cuidalo, é dicir, hai que ordenalo e organizalo. Non pode ser que chegue como cando chove, hai que xestionalo, todo eso, non? Eso é o segundo. E o terceiro, eu creo que o terceiro e non menor, evidentemente o Concello ten que controlar aqueles servizos que, estando en maus de concesións, o Concello ten a obriga de prestar diariamente e, por tanto, ten a obriga de controlarlo. Señan brigadas de obras, parques e xardéns, saneamento, todo iso ten que estar controladísimo. E, por lo tanto, os servicios municipales, seña unha xestión directa ou indirecta, teñen que. Entonces, e a policía local para ordenar o tráfico e os aparcamentos e todo isto, a maioría dos volardos do casco histórico están rotos e entra quen lle dá a gana e as lousas están rotas. Bueno, a lista non é curta, Non, me podía poñer... E como non hai, como xa o repito, como non hai un alcalde para dentro e outro para fora, pois teno que facer o equipo gobernante. E acabo, porque a mí me parece que ademais de eso, que o que teñen que facer inmediatamente, sí que é verdad que esta cidade neste momento precisa un proxecto novo. O digo e o veño repetindo, é necesario, é dicir, aquel que se puxo en marcha nos anos 80 xa está, e non só son novos tempos en organizacións políticas, son tamén, o sea, a cidade necesita un proxecto. Necesita recuperarse, ser capital de Galiza, nas cidades patrimonio, e polo tanto, eso é aí onde vexo eu a obligatoriedade dos consensos e dos diálogos. Aí, inda que teñan, aparte de que os orzamentos en decembro teñen que ter maioría absoluta, pero bueno, eso se pode negociar parcialmente, non? Pero me refiro máis ao outro, que precisa cabeza, corazón e consenso. Bueno, primeiro hai que poñer a cidade por diante, non? Eso empezando por aí, non? Penso na clave de cidade e non unha cidade calisquera. E as parroquias tamén. Non, cando penso na cidade penso todo o territorio, 222 kilómetros, non? Son 222 kilómetros cuadrados, ese é o territorio. O caso é que sería mellor que gobernaran en solitario, pactando, pois, cando necesitasen, dialogando, un goberno de coalición co Partido Socialista, por exemplo, do que falaba Marcelino, que como están, efectivamente, as cousas no peso de Santiago, como baixan as augas. Que pensades? Home, a min, cando comentades sobre o peso de Santiago, sin estar eu moi entendido nestas cousas, non? Pero o que me dá a impresión é que o que eu entendía que era un partido político é que se teñen diferenzas, non? Internas, se discuten. E unha vez que chegan pois a un resultado, guste ou non, a militancia vota. Pero, según parece, a cousa non foi así. A mí chamame bastante a atención, non? Por lo tanto, teñen moito que recuperar aí, teñen moito que construir, porque a desfeita, para min, foi moi grande, e logo hai que darlle o mérito tamén a quen está aí, quen estivo e aguantou todo este chaparrón, non? Marcelino? Sí, eu quizáis concluiría indicando o que apuntaba Luís ao principio, non? Que é un tempo de agarda, estamos todos expectantes porque sabemos que a nosa é unha cidade con vocación europea, pero ao mesmo tempo é unha cidade que ten parroquias, que hai que coidar o seu empedrado, é dicir, unha cidade que ten os problemas locais, pero que debe ter a vista posta nun horizonte que é internacional ou europeu, como lle queiramos chamar. E por outra parte, é unha cidade na que conviven, pois, o fenómeno xacobeo e todo o culto e os peregrinos que chegan a milleiros, o turismo en xeral, a universidade, a tradición... O polígono do Tambre... Sí, o polígono do Tambre... Por citar algo, non? Por citar algo, non mellor,
o aeroporto, etc. Dous ríos de unha entidade inmensa historia, todo. Quero decir que son moitos os desafíos para calquer goberno. Este que chega pois non ten demostrado nada, nin siquiera creo eu que poida ser comparable a xestión que tivera feita como alcalde de Teo, porque gobernar, con todos os respetos a Teo, gobernar Santiago de Compostela polos desafíos que ten como cidade, pois non é comparable, e iso significa que Martiño Noriega, unha vez sexa alcalde, terá unha realidade moi distinta a que coñecía na súa xestión ordinaria municipal, e é un tempo de agarda para ver se ten a altura de miras, tamén escoitando, como decía Encarna, pois a xente e as persoas, que ao fin e ao cabo unha cidade son tamén os seus cidadáns. Pero, vamos, é un tempo de agarda para saber se os grandes desafíos da cidade serán atendidos por esta Compostela aberta que é completamente descoñecida, porque non ten ningún precedente no goberno de Santiago de Compostela. Dice que como por eso terán ao mellor máis enerxía, máis ganas de facer cousas, espero que sexa así. Evidentemente, hai diferenza de perspectiva respecto ás políticas anteriores. A realidade obxectiva é a que é. Por lo tanto, con esa diferencia de perspectivas hai que xestionar o turismo, a cultura, os transportes, as comunicacións, todo eso, sen dúbida, a universidade, a relación coa universidade, a iglesia, non hai que esquecer, digámoslo con todo o cariño, pero con toda a xetividade, que a nosa universidade, hai illas realmente de grande excelencia, pero no conxunto do sistema universitario está pasando por momentos moi difíciles e esmorecendo. Por lo tanto, a cidade debe ter consciencia deso, sin que bueno, pero a cidade non é a responsable, non, pero está aí, e a universidade está aí, é íntimamente unida á cidade. Por lo tanto, eso é unha cousa tamén importante para o diálogo, para poñerse a traballar na mesma dirección, non? Eu estou completamente seguro de que eso vai a ser así. Bueno, pues efectivamente hai que recuperar, hai que coidar esa relación entre a cidade e a universidade, non? Que parece que ás veces viven de costas unha a outra, non? Por increíble que pareza. A ver, Encarna, estánlle poñendo moitos deberes, moitas tarefas ao novo goberno, poñete tamén algunha, marchamos a publicidade. Que as teñen. A relación ca igrexa da que ti falabas, tamén é unha cuestión que lle interesa a xente, non? É unha cuestión que se lle ten preguntado xa a Martiño Noriega nos últimos días, non? Que vai facerse, se ten que se é designado o delegado rexo, ninguén lle pide que sexa cura. Non ten por que ser cura, nin coengo, non? El ten obriga como alcalde de resolver os problemas da cidade e non lle pedir a Santiago que o resolva, porque iso é o colmo, non? O colmo. El xa o dixo, el xa se manifestou nese sentido. Bastante traballaron para allá Xelmírez para facer que o proxecto desta cidade salira para diante, eso non é a súa obriga. Como alcalde ten toda a razón do mundo. O que si ten a igrexa é un patrimonio inmenso, do que ademais nos últimos 4 anos recibiu diñeiro público, muitísimo diñeiro público, incluso privando a cidade de algúns servicios básicos como pode ser un asilo. O sea, e entonces, ca cantidad inmensa de diñeiro público que recibiu, efectivamente, o diálogo que a Iglesia ten que ser de igual a igual. E cando digo igual, cando recibes tes que dar. Primeira cuestión, e non me vale solo que aquí veñen moitos peregrinos, veñen por moitas razóns. Segundo, o tema do IBI da Igrexa, que é un tema que hai que tratar, hai que recuperalo nas cidades patrimonio, que era onde se estaba tratando, porque non é un problema que só teña Santiago. Santiago, a fábrica de pedra do casco histórico, 25% pertenece á Iglesia, con algunha fábrica de pedra como San Martín Pinario, que é inmensa, da cual unha parte está sin usar. Entonces, todo eso hai que tratalo na sede das cidades patrimonio, porque hai algunhas decisións que lle competen ao Estado. E, efectivamente, aí é onde hai que tratalo, co goberno do Estado. E no circuito de cidades patrimonio, levando iniciativas, digo, porque Santiago fixo. Igual que nas cidades patrimonio europeas e mundiales, das cuales hai moitas latinoamericanas e centroamericanas, me parece que hai algo así como 100 e pico Santiagos, dos cuales Santiago está hermanado con uns cuantos, aí hai que tratar tamén temas de política internacional que logo despois no marco da Unión Europea teñen relación incluso en acceder a determinados programas europeos transfronterizos. E Santiago leva 4 anos sin facer nada deso, nada, completamente esquecido. E todo eso hai no que facer. Hai no que facer. Digo por decir algo... Espero que se alguén tomando nota, porque vaya lista. A ver, Luis.
desde cando non se reúne o Real Patronato? Por exemplo, o consorcio, que pasa con isto? Pois non sei se 12 anos, ou son a pero mesa... logo, unha cousa aquí a Encarna, non sei como ela ve cando su graciosa majestad se abre o curso político, están todos ali con todas as tradicións, incluso hai un que pon o seonllo en terra e dá o discurso, sigue sendo igual de democrática a Gran Bretaña, é dicir, algunhas tradicións pois se pode manter. Ben certo que o señor Cameron ali de pé, non hai tanta comodidade como aquí, non? Se pode manter sempre que trates de igual a igual, sendo perfectamente laico, é dicir, non? O sea que eso debe ser cuidar, penso eu que xa os teñen pensado, con os equilibrios necesarios. Porque e políticamente, é que logo aquí todo é moi dramático, non? Porque efectivamente a Iglesia forma parte da cidade en gran parte do seu patrimonio e hai que tratala de igual a igual. Non pode recibir... Por que a Iglesia recibiu tantos millóns e as rúas e as vivendas están nas condicións que están, que tamén son patrimonio? Entonces, eses temas hai que tratalos, Se o Cardenal Pallá, digo Cardenal Pallá porque me remonto na historia, e o señor Olimpio Pérez decidiron nun momento unha inversión que permitiu abrir un asilo de ancianos, e con iniciativa de Juana de Vega, que o foi un asilo para persoas dementes que andaban pola rúa, poñendo diñeiro, diñeiro que era unha parte do diñeiro da cidade, pois agora habrá que facer no ano 2015, que non é aquel, outros plantexamentos, e non se pode pechar un asilo gratuitamente, non se pode, habrá que mirar se se ubica en outro lado. A ver, Marcelino. Bueno, eu tamén teño que pedir, porque isto parece algo así como un momento máxico. Tú aproveita, Marcelino. A ver se non me equivoco. De escribir a carta por Reis Magos. Estamos nunha cidade que lle deu nome ao apóstolo Santiago, polo tanto espero que teñan a máxima sensibilidade co tema xacobeo e coa Igrexa en definitiva, pero tamén sen esquecer a nosa santiña, Rosalía de Castro, cuxo acto central ten lugar o 25 de xullo, Día de Galicia, en San Domingos de Bonaval. Eso tamén é un acto religioso e poético. A primeira parte desa misa que se inaugura no ano 32 por Manuel Beiras e Mosquera Pérez é un acto religioso. A segunda parte é un acto civil onde se deitan flores no sartego de Rosalía de Castro. Polo tanto, tamén estamos expectantes a ver se a nova corporación, o novo alcalde, teñen moi en conta que hai actos tradicionais que exixen unha visión institucional que vai alén das propias conviccións persoais que o alcalde ou outras persoas desa formación poidan ter. Bueno, pois sabía eu que ias ir por aí, porque xa nos imos coñecendo, así que, como di Luís Caramés, estamos todos expectantes e nos iremos tamén comentando os primeiros pasos que vaya dando o novo goberno de Santiago, elixido, por suposto, polos composteláns, que supoño que, como dicía Encarna, pois están tamén esperanzados, non, con este novo ciclo que se abre na cidade. Facemos pausa para a publicidade, a volta temos pouco tempo, pero seguimos analizando como quedan as cousas logo do 24M, algunha outra cuestión tamén de actualidade que hai que comentar cos nosos tertulianos de hoxe. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faradoiro, hoxe na compañía de Luís Caramés, de Encarna Otero e de Marcelino Gis. Temos 18 minutos de programa, falamos moito na primeira parte de Compostela, que é, como sempre, a nosa prioridade. Eu quero preguntarvos tamén polo panorama xeral que deixan estas eleccións do 24 de maio. Falamos antes, falaba Marcelino, da necesidade de que o PP faga autocrítica, non sei se vedes o Partido Popular ben encamiñado, non? A un Rajoy primeiro sacando peito polos resultados, logo admitindo que terá que facer cambios, a convulsión interna que hai tamén nese partido tan importante, non? A nivel estatal, tamén, por suposto, a nivel galego, e logo os pactos que están empezando, dos que están empezando a falar PSOE e Podemos, non? A quen vedes mellor posicionado, porque hai, efectivamente, como dicíamos antes, moitas incertezas, non? Do que pode pasar e de cal vai ser, ou de cal ten que ser a forza hexemónica da esquerda, non? Que parece que esa ahora a disputa entre as dúas. Marcelino, ti que análise faz, non temos moito tempo, pero así unha
unha primeira ollada, así a como quedan as cousas. Eu fago unha doble valoración, porque por unha parte, analizando os resultados en clave de eleccións xerais, eu creo que o Partido Popular tense defendido bastante ben, no sentido de que é unha forza que sigue sendo a primeira forza, e, polo tanto, debe aproveitar a ocasión que lle brindan os resultados electorais, donde, a pesar de ser a primeira forza, tivo unha caída moi importante, o que significa que os cidadáns que antes o apoyaran e o votaran deixaron de facelo. E por eso digo que é unha ocasión, ou debería selo, para pensar que fixeron mal, en que se equivocaron e se pode haber algúns cambios que facilite que a xente volva a depositar a confianza no Partido Popular. Entre eles, pois un evidente que é un clamor para o Partido Popular e para os demais partidos políticos, e é recuperar un pouco a moralidade dentro da política, acabar dunha vez pola corrupción, ter algo máis que xestos, que acabe esta desgraza de goteo constante de personas vinculadas con temas de corrupción, imputacións xudiciais, etc. E logo, pois, tamén pensar que os partidos necesitan ilusionar e, como antes decía, ofrecer nos seus programas e a través das persoas que representen, pois, algo novo e ao mesmo tempo que conecte coa sociedade que vai cambiando. Hai que pensar que nestas últimas eleccións xa se incorporaron moitos mozos que teñen unha perspectiva distinta, teñen unha visión quizáis históricamente máis limitada, pero eles viven nunha realidade e aprecian os problemas que teñen eles en primeiro lugar como mozos e en segundo lugar a sociedade na que viven, e polo tanto un partido non debe vivir das rendas da historia ou dos feitos ou das realizacións que se puderon facer, que obviamente figuran no seu haber, como é ter afrontado unha crisis moi severa que noutros países pois fixo un enorme daño tamén aos gobernos que estaban ao fronte da súa xestión, pero bueno, ademais de un pouco regodearse ou disfrutar ou gozar dos éxitos, relativos éxitos acadados no goberno da nación, deberían pensar tamén en que fallaron e que é o que poden ofrecer para recuperar esa confianza. Bueno, veces polo PP e polo PP empezamos, Encarna. Sí, bueno, eu vou a primeiro falar en clave galega e logo escois en clave estatal, porque eu creo que son as situacións son bastante diferentes. En Galicia é obvio que non só as cidades, as 7 cidades, a mí non me gusta falar de grandes porque Galiza é unha gran, non? As 7 cidades, máis moitas vilas medianas, non van a ser gobernadas polo PP, e iso ten a súa evidencia máis inmediata no que o PP considera algo privado que utiliza como un grifo, que son as deputacións, que eu espero que a ver se nesta legislatura vemos como desaparecen, porque xa é tan obsoleto, que efectivamente as súas competencias, os seus recursos teñen que pasar nun caso as comunidades autónomas e noutro caso as concellos. Isto é obvio, porque non podemos seguir co século XIX en riba da mesa, non? Estamos no XXI. Pero eu creo que en clave galega eso bueno, pois ocorre, é un novo período, e eu creo que bastante ben o reflectían a cara, tanto de Rueda como de Feijóo, que falou despois. E aquí a clave está en si Feijóo vai a dar o salto que todo o mundo fala a Madrid, ou se vai a quedar aquí, porque o que é obvio é que o que el pode explicar do seu goberno é un país que a renda máis baixa per cápita de todo o Estado español, co Produto Interior Bruto en franca caída, con unha demografía que xa non é só a nivel do Estado español, sino europea, das máis baixas do mundo, das máis avellentadas, problema gravísimo que eu non sei por que ninguén quere abordar. O máis grave, seguramente. O máis grave, e con unha certa capacidade. Eu non son das que digo que somos un país, non. Somos un país que ten certos recursos para administrarse e que non se empregan, porque ademais está tendo a sanguería, como tú a principios do século XX, finais do XIX, principios do XX, da emigración sin retorno daquelas persoas máis valiosas, é dicir, ou unha parte das persoas valiosas, é dicir, aquelas que teñen unha formación, tanto homes e mulleres, e ademais están en edad demográfica de procrear. Polo tanto, e todo isto, ademais, con un aumento da débeda interior enorme, que non se xustifica, porque non é a débeda particular, é a débeda pública, que tampouco se utiliza en homologar o reparto de renda per cápita, senón en que se enriquezcan máis
unhos pouquiños, con ademais desastres empresariais que non quero poñer aquí en riba da mesa, moitas veces axudados con diñeiro público. Panorama galego, preocupante, moi preocupante o que pintas. Dou o salto ao Estado, porque o Estado tamén, o PP, é responsable de que, cando empezou a crise, España tiña unha enorme débeda privada, como consecuencia de, efectivamente, o sistema financiero de préstamo, sobre todo para a vivenda e outras cousas, pero o que medrou, o que deu un salto, bueno, pero de xigante, de acrobacia de Xogos Olímpicos, foi a débeda pública, que creo que está no 98,9, non, Luís? Sin que eso servira para crear unha situación económica mellorada e equilibrada entre a poboación. Entonces, evidentemente, todo eso se reflicte nos resultados electorales. E iso me parece a min que son as cuestións importantísimas das que o Partido Popular tiña que dar conta e as que hai que facerlle frente. E eu creo que no Estado que desapareceu, ou espero que desaparecera, é esa política da soberbia, do desprecio, do mal falado, é dicir, incluso de decir tacos de prepotencia e de soberbia, e de decir, se eu quero ir en tal coche ou gastar 5.000 euros no que seña, porque sou cargo electo e o podo facer. Non, ustedes son servidores e servidoras públicas e están ao servicio da ciudadanía. E a ciudadanía é tan rica nos seus dereitos democráticos que cada 4 anos pode poñelo fora e teñen que asumilo porque non cumpliron cas súas obrigas. E eu creo que iso desapareceu, me parece a mí. Ou quero ser optimista. Bueno, realmente Encarna tocou moitos puntos e moitos con moito sentido, non? De todas formas, eu penso que Feijóo terá moitas culpas, pero a demografía non debe tela, salvo individualmente. No, de non poñelo... A súa cooperación non parece forte. Non poñelo como un problema político grave, eu me decía eso. Pero, por tanto, a política do Estado, eu creo que o que demostrou o presidente do goberno inmediatamente despois dos resultados electorais e o día seguinte é un autismo político preocupante, non? Porque el ten unha teima que é falar do crecimento económico. Ten dúas teimas, que non fomos rescatados, o cual só é parcialmente verdade, e logo, fomos moi rescatados, e logo dicir que estamos crecendo. E claro, a xente, pois, home, hai algo, en fin, un horizonte, pero non vive tanto, non? Por lo tanto, eu voto en falta, pero xa votaba antes, e agora tamén é máis, pero que voteu non ten moita importancia, pero para el o que é importante é que o partido, xente moi importante do seu partido, non só se dá conta, senón que lle vota en cara, e lle vota en cara públicamente. Por lo tanto, eu creo que dentro do Partido Popular hai unha certa marea tamén, non? Non sei como eso vai a acabar, e logo hai algunha sinal moi preocupante. Por exemplo, a detención do delegado do goberno na Comunidade Valenciana, onde máis alá xa de que os propios guardias vayan e o deteñan, bueno, é unha manifestación máis do que pasaba nesa comunidade, pero o delegado do goberno, e o goberno cesa no Consello de Ministros do día seguinte, é dicir, pero se non se enteran nin desto, é dicir, son sinales que non son só anecdóticas, e máis quixera eu que dicir, pois estamos extraordinariamente gobernados, pero todos estes sinales dan a impresión de que algo aí pasa, non sei se é o liderado, se é a estrutura do partido por dentro, e dende logo, respecto a eso, a mí Feijóo pareceme máis líder que agora mesmo que Rajoy, non sei se dará os saltos, non dará, se é equilibrista, se non é, se realmente a plataforma onde vai se dá o salto vai a cair agora é máis apropiado ou non, tampouco o sei, se o lugar máis seguro para ele agora mesmo é este, pero en calquera caso... Esperando tempos mellores, ou claro, en calquera caso a min digamos, o comportamento político de Mariano resultoume moi decepcionante. Eu faría tamén brevemente, un análisis distinta da situación en Galicia e da situación no resto de España. En Galicia nós fomos testemunhas do cambio tan importante que se produciu cando Manuel Fraga perdeu as eleccións e unha nova xeración encabezada por Alberto Núñez Feijóo se fixo coas rendas do partido en Galicia. Pois, bueno, foi un cambio xeneracional completo, houve unha gran transformación do partido e a cidadanía percibiu, non tanto así que nunha sola legislatura do goberno bipartito
pois foi quen o novo Partido Popular, ou renovado Partido Popular, de volver a conquistar o poder, e nel sigue. Pero eso non significa que non teña que facer cambios e seguir adaptándose a como se transforma a sociedade, antes o decía. E, vamos, creo que xa hai casi unha década de distancia entre aquel cambio xeneracional e o momento actual, e, polo tanto, non debe dormirse nos loureiros. E no caso do partido a nivel español, pois sería unha situación moi grave se o presidente do goberno, tal como deixou entrever nas súas primeiras declaracións, considera que non pasa nada. Despois, efectivamente, moitos varóns e moitas persoas relevantes do partido fixeronlle ver que sí está pasando e que el debe ser sensible e mudar no doble sentido de cambiar pezas importantes do goberno que significaron un gran desgaste. Eu penso no ministro Wert, por exemplo, pero se poderían falar de outros, e cambios no partido, porque, en fin, reaccionar de alguma maneira, pero non pensar que os resultados electorais suceden porque sí, e que sin poñer ningún tipo de medida se van a solucionar os problemas. O que non hai moito tempo para inventarse un novo candidato a presidencia, non? Nas xerais, digo, porque están aí a volta da esquina. Bueno, eso para o PP, dirás. Para o PP, digo. Para o PP. Eu creo que tamén no panorama das xerais vai haber cambios políticos. É dicir, igual que as eleccións son chanzos, e eu creo que Galiza, cara son as eleccións xerais, a primeira cousa que ten que ter ben claro é se vai a ter ali voces. Si vai a ter ali voces, porque as voces que falan de Galiza no Parlamento e que poñen a presencia de Galicia no Parlamento son voces nacionalistas desde aquí. O sea, eso temos anos xa de democracia para saber que o Partido Popular e o Partido PSOE ten unha disciplina de que ali desaparece todo o mundo. Pensas por unha marea galega para as xerais? Eu o que aposto é porque nas forzas políticas, que agora hai varias, teñen a obriga, como xa ocurriu en outros tempos, de confluir para que Galiza teña voces masculinas e femeninas, que sitúen no Parlamento do Estado, que vai a ser nas Cortes, que ademais vai a ser unhas Cortes completamente diferentes, se acabaron as maiorías absolutas. Eso sí que o teño claro. É dicir, nas Cortes tamén vai haber que pactar, e o mellor modificacións importantes destas que estamos falando, que necesitan 2 tercios, van a ser posibles, cousa que hasta ahora non foron, porque tamén se necesitan facer moitas reformas, o Estado está obsoleto, a verdade é que está obsoleto en moitas cousas, non? Pois é imprescindible que Galiza teña esas voces. Non pode telas o País Vasco, non pode telas Cataluña, e que Galiza se quede muda, porque entón xa a situación sería de sobrevivencia, e eu non quero sobrevivir, quero vivir, quero que o meu país viva, con oxígeno, con vida, con traballo e con enerxía. Pois falabas moito esta fin de semana, estes días, non? Desa marea galega de esquerdas, non? De cara ás xerais. Isto me parece que tamén é imprescindible en Galiza neste momento, e hai moi pouco tempo, moi pouco tempo. Outra das incertezas que temos, Luís, para o panorama, outra das incertezas, se fragua ou non esa marea galega de esquerdas, non? Eu creo que, como decía Encarna, a nivel do Estado a política vai mudar moitísimo, e, polo tanto, estos pactos, pero xa se está vendo, a nivel do Estado, a nivel tamén de comunidades autónomas, o caso de Navarra, por exemplo, e outros, non? Por lo tanto, esta nova forma máis, digamos, florentina de achegarse aos europea, problemas. Me gusta máis Nor-Europa, Bueno, Nor-Europa, que hai moitas forzas, pactan, acordan. Hai máis frío, non? Pero, en calquera caso, é outra maneira que probablemente responde ás nuances, aos matices que ahora mesmo ten a propia populación española, non? Nos distintos territorios. Xa non se ve representada, eu creo que isto é moito produto tamén da crise, non? E da propia xestión da crise, que levou a que pois hai moita xente descontenta, que, bueno, pois a resposta é unha resposta plural. Nesa resposta plural vamos a ver un cuadro, tanto no Parlamento español como nos outros parlamentos, moi diferente. A ver, que estamos pechando, Marcelino, en 20 segundos, algunha cousa que che quede por apuntar, que non temos Pois sí, eu, vamos, nesta última idea que apuntaba Encarna, estou en completo desacordo, porque eu creo que a voz dos nacionalistas galegos en Madrid
é prácticamente inexistente, e non porque poñan No, Marcelino, todo eso non o o podes mellor dicir, deles mesmos, sino porque é un partido que ten escasísima representación electoral no Congreso dos Diputados e, polo tanto, o tempo e a participación que ten, aínda que só sea por unha razón cuantitativa, é testimonial. Pode falar sempre Galiza, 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 pero durante os breves minutos que lle toca. E, en cambio, creo que, sendo obxectivo, aprecio que, por exemplo, unha ministra como Ana Pastor está permanentemente os fins de semana falando de Galicia. Gracias a eso Santiago ten estación. Gracias a eso, nas Marcelino. infraestructuras a nivel xeral, o tren de alta velocidade, etc., pois creo que foi a nosa valedora. Por lo tanto, eu esa visión que presentas Encarna, obviamente discrepo dela, porque creo que é un espellismo. Vamos. A ver, moi breve, estamos pechando, sí, breve, moi breve. E por outra parte, con respecto ao candidato, eu diría que Mariano Rajoy debe ter dereito a repetir como candidato nas eleccións xerais, primeiro porque os resultados, insisto, sendo pois malos, en cambio, o situaron como primeira forza. E, en segundo lugar, porque outros candidatos que incluso estaban moi apoiados mediáticamente por grandes medios de comunicación, caso de Esperanza Aguirre, etc., se levaron un gran batacazo porque levaron unha especie de cura de realidade ao ver os seus propios os resultados que colleitaron. Por lo tanto, creo que merece esta oportunidade e pode non sair tan mal parado se neste pequeno marxen de tempo fai os cambios necesarios para demostrar á sociedade que o partido aínda ten que ofrecerlle. Ou se os demais se equivocan máis. Dende logo, Marcelino dixe unha cousa coa que estou completamente de acordo. A mí se me pos a Mariano e me pos a Esperanza Aguirre fuxindo dos policías e coa campaña electoral que ven de facer absolutamente impresentable, mesmo para o seu partido, realmente Mariano é un hombre moito máis prudente, pero eu creo que lle faltou... Ata Encarna. Faltoulle un pouquiño de vida, non? Faltoulle un bocadiño de vida, non? Claro, o candidato ou candidata decidirá o Partido Popular. A min, eu recoñezo que nestas eleccións estatales, nas Cortes, volvo a decir que Galiza o que necesita é ter voces, e non o concepto da ministra que mira por isto, a min me recorda moito o sistema caciquil do século decimonónico, non temos alguén que nos protexe. Teñenos que votar, esos que falan ali teñenos que votar. Claro, por eso, pero así estamos como estamos. Si este país tuvera máis forza, pois ao mellor, hoxe leía pola mañán unha cousa moi breve que decía a cobertura social de desigualdade é casi total en Navarra e País Vasco, é inexistente en Castilla-La Mancha. Digo, pois mira, según donde nazcas, tes máis oportunidades ou menos oportunidades, cos mesmos recursos. Entón, bueno, pois eu como son muller... Os mesmos recursos, sí, o que pasa que se van para un lado, pero se van para outro. Entón, eu como muller aprendín a que consigo aquelas cousas cando nos valemos por nós mesmas. Eso é algo que as mulleres aprendemos na vida e quero aplicarlo tamén á política porque para algo me ten que servir. Claro. Bueno, pois hoxe veixámoslo, quedaron uns cousas no tinteiro, entre outras... comenzamos a quecer. Entre outras cuestións, o tema do fútbol e da pitada o himno, pero bueno, mañá saberemos xa se hai medidas concretas, eso é, como di Luís, o de menos, non? Pero bueno, mañá tenemos ocasión de comentalo. Grazas aos tres, a Marcelino, a Luís e a Encarna, un placer, xa sabedes, tervos por aquí. A todos, grazas por seguirnos mañá, a hora de sempre, con outra xente, cos nosos habituais. Seguimos analizando os resultados, o panorama que deixan as eleccións municipais e autonómicas. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.